precisamente ti que vives aquí en Ferrol, que palpas o ambiente que hai na rúa, aprendes esa sensación de que ahora se ven en segunda, vai chegar esa onda nova, un estado de... Bueno, é o que queremos, a verdade que eu, sobre todo máis importante, a xente xoven, bueno, nos colexios, a mí me toca, cando vou buscar o meu neno no colexio, pois todos os rapaces falan do Racing, bueno, me recoñecenme, logo por xover no estadio, non? Nos parques, o máis importante que a xente xoven se enganche, poder brindar ou que sintan este sentimento, eu creo que non teño dúbidas que o clube vai seguir crecendo nese sentido, é moi importante que todo o mundo bueno, siga, como comentaba antes, neste barco, porque para nós son moi importantes. Iso tamén é importante, hoxe, que había tanta xente nova, darle por lo menos un partido emocionante, como estigo este, ao final, que tamén sí. Chegar os goles, pero bueno, final... Sí, final. Home, para nós é un estímulo, é certo que este tipo, estes dous partidos, pues, bueno, igual non era necesario xogalos, non? Porque ao final o máis difícil o noso traballo xa o fixemos, pero despois do último resultado, que creo que tamén un poquinho abultado, bueno, non reflexa un pouco a realidade do partido da ida, tíamos moitas gañas de poder darlle, pues, bueno, un bo partido, un bo espectáculo, eu creo que o equipo intentou, fixemos o noso xogo, intentamos crear ocasións, tivemos ocasións, bueno, encima pues, conseguimos gañar o partido tamén, pues, bueno, con un resultado bastante bo. Eu creo que a xente desfrutou, igual que toda a tempada. Ao final, temos que ser conscientes de que conseguimos, que é moi complicado. É moi complicado. Eu creo que nos vamos dar conta do que fixemos dentro de todavía dun tempo. Todavía non somos moi conscientes do que conseguimos. É moi difícil o que acabamos de conseguir. Acabamos de subir a segunda división. O beso, bueno, soe pasar, nunca ocorre no fútbol que bueno, a xente ahora nas redes sociais deciden poñer notas ou... Este equipo merece un 10, dende o primeiro até o último, porque isto é moi complicado conseguilo. Tanto os que xogan moito, os que xogan menos. Os que xogan moito, conseguen dar un nivel moi alto por a xente que non xoga tanto, porque apreta no día a día. As cousas se consiguen polo traballo do día a día, e logo hai un adestrador que o que ten que decidir quen xoga ou quen non. Pero o máis importante é que este grupo traballou durante moitos meses para conseguir isto, non? Eu considero, pola miña experiencia, o máis difícil é facer un grupo moi forte, non? Porque é normal, non? A xente que xoga moito máis, pois ten un poquinho a relaxarse, se os que non xogan non apretan, cando pasan o tempo e ven que non consiguen xogar, a xente tamén se deixa ir, aquí non, aquí todo o mundo apretou ata o final. Hai moitos exemplos, non? De xente que igual non tiña a continuidade os minutos que poden ter outros, pero cando saíron a xogar axudaron moito. Este equipo merece un 10, dende o primeiro ao último, non hai dúbidas. Que xogase máis, que xogase menos, por que? Porque isto é moi complicado, porque hemos loitado frente a equipos moito máis poderosos que a nós. Es que iso é a realidade. E o máis importante, logo falábamos antes, a vitória máis importante é o crecemento que está tendo este clube, este sentimento. Iso é o máis importante, que sigamos xuntos, que sigamos apoiándonos, vale? Logo, cando falo coa xente pola rúa, segunda, tal, tamén intento, al final teño moita experiencia, teño uns cantos partidos no fútbol profesional, hai un compañero, bueno, o máis cercano todavía está al 11 dos partidos que teño eu, non? Entón teño un poquinho de experiencia. Vai ser moi complicada a temporada que ven. Segunda división é outra historia. Vamos ter momentos, ou non vai ser tan sinxelo a cadar as victorias. Agora estamos acostumados a que levamos cantos partidos hemos gañado na segunda volta. Moitísimos, moitísimos. O ano que ven non vai ser tan sinxelo. Chegar aos 50 puntos vai costar moito. E quen o consigue? Pois, os grupos, os clubes que están xuntos. En este caso non é xunto só os xogadores, corpo técnico, xente do clube, tamén afición. E para nós é importante que a xente siga sumándose e que veña a Malata, cando ven, e haxe este ambiente espectacular, que estamos vivindo, non? Porque ao final, de que vale que veñan 10.000 persoas e que non anime nada? Iso non sirve para nada, non? Entón, bueno, hai que seguir neste sentido, darlle as gracias a xente, as peñas, que está facendo as peñas
e de agradecer. Pues, estamos falando, bueno, vi algún artículo, ¿no?, en algún periódico que ahora está cada vez hai máis peñas, iso tamén é importante, un mérito, iso agradecer o que se fan, as previas, a xente que viaxa cando vamos por aí, iso é racinguismo, iso é sentimento tamén facelo. Entón, dar as gracias a nosa xente, agora nos toca disfrutar, xa habrá tempo para máis complicacións, o máis importante é que disfrutemos o que conseguimos, que nos acostumemos a que perder non é o normal aquí, que vamos ter moitas cosas boas, que temos moitas cosas boas e vamos a aproveitarlas.